Vou empezar esta miña segunda intervención estando de acordo con vostede, señora conselleira, porque xa o dixen eu antes, efectivamente, se o sistema sanitario galego está funcionando é grazas aos profesionais, dende logo non grazas ás políticas que vostede e o seu equipo e o conxunto do goberno do Partido Popular están levando a cabo. Só vou poder facer referencia a un par de cuestións, pero que, dende logo, a actividade asistencial en atención primaria vai na dirección marcada na estrategia, acaba de dicir vostede, pois tremendo, non? Paralización do plan de mellora da atención primaria, un plan tamén consensuado, apoiado por profesionais, deixárono aí, falo de paralización cando habría que falar de eliminación, porque, dende logo, temos claro no Bloque Nacionalista Galego que non van facer absolutamente nada en eso. Dicir, listas de espera en atención primaria, supoño que ese é o obxectivo que se tiñan vostedes marcado, aumento da atención das urxencias nos PACs, e vostede o xustifica dicindo que eso significou maior atención nos PACs e non nos centros hospitalarios. Permítame que yo poña en dúbida e que ten bastante máis que ver cas listas de espera e que os pacientes piden cita e non teñen o seu médico de cabeceira e logo acuden aos servizos de urxencias a eses PACs a ser atendidos. Pero vostede diga aquí o que mellor lle veña en gana. Eu tamén lle quería preguntar, claro, en que data quitaron as axudas para a drogodependencia, señora conselleira? En xullo, verdad? O sea, tuveron que aparecer esas fotos de Dorado con Feijóo para que vostedes accederan e sacaran esas axudas. E para o ano? Realmente hai plan, hai folla de ruta para este tema? Dende logo non o coñecemos no Bloque Nacionalista Galego. Temos iniciativas presentadas en esa dirección para que nos expliquen cal é a folla de ruta que teñen pensado. E mire, a proba do 9 vai estar brevísimamente. Dentro de pouco van presentar os orzamentos da Xunta e aí é onde veremos cal é realmente ese compromiso, se repite o que fixeron nos orzamentos do ano pasado, que non se contemplaban partidas, ou se realmente o que vostede di hoxe aquí, pois é certo, do cal nos alegraremos e apoiaremos entusiásticamente desde o Bloque Nacionalista Galego, pero póñano no papel e logo execútenos, porque desgraciadamente todos os camiños da política do Partido Popular pois teñen como fin a privatización e o desmantelamento da sanidade pública. Señor Santalices, os hospitais comarcais saliron tremendamente beneficiados da posta en marcha das áreas de xestión integradas. Pois eu hoxe aquí emplazo a que vostede pase a ter como hospital de referencia un hospital comarcal, pero sin ter opción á porta de atrás despois de ir a outro centro, exclusivamente un deses centros comarcais como teñen os doentes deste país. A ver se logo chega á mesma conclusión desas bondades e desas melloras dos centros sanitarios, dos centros comarcais, que están desmantelando e quedando convertidos exclusivamente en ambulatorios grandes. Esa é a realidade. Pois teña vostede a valentía. Eu teño como centro de referencia un hospital comarcal. E sufro en primeira persoa, igual que sufren os meus conveciños, e igual que sufren os profesionais deses centros sanitarios. Teño vostede esa valentía, pero sin a porta xiratoria de poder ir despois pola porta de atrás. A ver se logo opina o mesmo. A ver se logo vostede opina o mesmo. Dende logo a nos preocúpanos moito no Bloque Nacionalista Galego porque están poñendo en marcha políticas que teñen consecuencias sobre as persoas. Teñen consecuencias sobre as persoas con nome e apelidos. Non son números, non son estadísticas, señoras conselleira. Son persoas, son familiares, son dramas persoais que a vostedes parece que simplemente os tratan de estadísticas. Son repago de medicamentos, pago de medicamentos que non entran no catálogo, medicamentos que en canto foron excluídos aumentaron de prezo. Agora, esta inmoralidade de cobrarlle aos enfermos crónicos graves por a asistencia, a todo isto, evidentemente, hai que engadir toda a situación de suma da luz, de suma do gas, de suma dos impostos indirectos, pero para vostede parece que son simples números. E xa unha sola pequena referencia ao tema das infraestructuras, non? Aparece no plan, na estrategia, a modernización das infraestructuras sanitarias establecendo novas fórmulas de financiamento e demais. E claro, no Hospital de Vigo, ao final hospital privado feito con medios públicos, o Hospital de Pontevedra nin está, nin se lle espera,
os centros de saúde que iban a ser cantos, 60 non sei que, logo 59, logo 21, logo 15, e o que temos de momento é unha contratación conxunta, non sabemos como se vai resolver, se van cumplir os plazos, cando se van efectivizar, e o que temos, sí, son a señora xerente do Sergas paseándose polas parcelas, paseándose por os solares onde se van construir. Por favor, quiten da páxina web da Consellería notas idénticas onde a xerente resulta que visita o centro de saúde de Ares e logo todo absolutamente igual, visita o centro de saúde de Culleredo e logo absolutamente igual. Di moi pouco dunha Consellería que fai este tipo de propaganda que non cola a ninguén. Remato xa, señora conselleira. A nós preocúpanos moito que diante da situación de emerxencia nacional que están pasando miles de galegos e galegas, vostede veña hoxe aquí a facer outro novo exercicio de propaganda. Lamentámolo, pero moito, moito.